Ola, moi boas. Estou pasando as, a, as follas deste libro que ten poesía e ademais tamén banda diseñada, o cómic. É, é dunha autora moi, moi coñecida. titúlase O puño e a letra de Yolanda Castaño, poetisa. Pois Yolanda Castaño, bueno, si é poetisa, en la que ten máis traballos, pero fundamentalmente é poetisa. E Yolanda Castaño que foi aquí foi eh, unha selección de 40 poemas dela, E o que fixo foi darllles a 40 ilustradores galegos para uh -huh. que cada un deles interpretase o seu xeito a o que poesía. estaba lendo, a poesía, a poesía dela. Entón, bueno, é a primeira vez que se fai, da que este é un xénero coñecido internacionalmente en galego é a primeira vez que se fai, sería algo así como un cómic poético. Uh -huh. E entón ela doulle total liberdade para interpretar, é dicir, tanto podían interpretar o poema en si sí, como o contrario, é dicir, o mellor lees unha cousa e o que che inspira é eh, darlle a volta, non? Entón, eles podían facer... Tenían total liberdade para facer entón, ilustración... ou para falar únicamente pues, dun, dos parágrafos uh -huh. ou que sexa, non? Pero, bueno, eh, son 40 ilustradores eh, Además, coñecidos, bueno, coñecidos. Desde Miguel Anxo Prado, Asiro, Xaquín Marín... Uh -huh. Pepe Carreiro, Manel Cráneo, Xosé Tomás, incluso hai outros, a mellor, menos coñecidos pero que están empezando a sonar con forza, uh -huh. pois dentro deso da, da banda deseñada uh -huh. galega. No? Así que, que ademais é moi boa, gracias tamén a Miguel Anxo, ah, claro, que evidentemente bueno, é o festival do o Atlántico. <laughs> sí. Vale, pois vamos a recomendálo. Ademais, tamén, gustame moito polo da poesía. O que comentamos xa outra vez, que non lemos poesía, lese moi pouco. É así unha forma de de poder eh que estúras dúas cousas, a quen lle gusta estura... a poesía e máis a banda deseñada, aí et... poden tirar por dos gustos. No? Se si non che gusta a banda diseñada, podes acostumarte, se si non che si gusta a poesía, poesía xa te familiarizas con ela, pois O puño é a letra de Yolanda Castaño e moitos autores